Ola, son Manolo, aquí desde Ourense. A función miña no Grupo Roda foi profesor desde o 91 ao 96. Bueno, nos primeiros tempos foi un pouco difícil, porque claro, andábamos de equipa ali. Ao principio non tiñamos músicos, parte da roupa era miña, todo o mundo se implicou, non eu solo. A ver se vou levar eu tamén ahora a Palma, en Sur, que foi a arrasalo todo. Xa fomos aí xa considerados como o mellor grupo que había en Suiza do regional galego. O ambiente era bonísimo. É que non é o mismo naqueles tempos aparecer un grupo en Suiza co verdadeiro traxe regional, non como se bailaba antes, un refaixo encarnado con mandil e cosas así. E claro, estes solo vernos a roupa se dixeron, estes son ganadores. E se bueno, pois mellor. Ya se che foi a historia. Por exemplo, a muñera da Roda ou a Redonda. Ahora vamos ca muñeira. Muñeira da Redonda ou da Roda. Unha muñeira popular. É recollida. Esa, ahora que non me acordo ahora onde ven da provincia de Lugo, pero esa, eu viño bailar un grupo. Non a bailei igual que estaba, ou non a bailamos igual que estaba, porque aí, por exemplo, eu dicía, este baile, había o José Manuel Gutiérrez, collían os puntos, e o José Manuel o Baliñas, outros puntos, entón facíamos, entre todos facíamos un montaxe, pero procurábamos que salira tal e cual. Pois desexolle, a Roda desexolle moita vida por diante e coraje e forza para aqueles que a están levando adiante e felicitalos por este mismo motivo. Pues nada, solo me queda desexaros feliz cumpleaños. E ojalá, xa non digo 20 máis, pero 10 máis que os poida ver. Ojalá. Un beso para todos.